Chámome Carmen, teño 20 anos, estive no sistema de protección de menores e agora estou na Coruña estudando Educación Social na universidade. Non, a verdade é que non é moi habitual. A xente que coñezo, pois, moita non acabou a ESO. Universitarios coñezo poucos. Os meus últimos anos estive na vivenda tutelada Mentor, na cal me instruíron e me formaron. Tiven que poñer moito esforzo. Tamén obxectivos de dicir, quero conseguir isto e conseguilo. Estou estudando Educación Social, pois eso, para conseguir que máis xente logre chegar á universidade e tamén poder mellorar un pouco a vida das persoas tuteladas. Incentivar ou preguntar que é o que quere o rapaz conseguir na vida. Apoiar e dicir, ti podes e podes conseguilo.